vamos continuar então com a Alicia. A Alicia é uma estudante pós-doc aqui de Liendo, trouxe nesta área de História Medieval na Universidade de Leão. Estes são dados que estão, como se dizia há bocado, nas folhas que foram distribuídas, e o tema que vai falar está intrinsecamente ligado com isto, é com o professor Adelaide Miranda acabou de falar. O tema está ali e nós passamos então. Eu só agradeço, estou habituada a estas coisas que vêm para a mesa sem horas, portanto, eu agradeço João, sem relógios, sem indicação nenhuma, como peça. Só eu que tenho essa, tá? Bom dia, eu queria começar por cumprimentar a todos os presentes, agradeço a apresentação e cumprimentar também a Universidade do IEM por organizar esta iniciativa na que todos podemos aprender. O objetivo da minha comunicação é hoje apresentar um tópico que actualmente está a ser discutido no âmbito da historiografia da arte medieval europeia em termos de metodologia, técnica de análise e crítica, e que podemos inserir num contexto mais amplo de reflexão, uma vez que está também a ser abordada em outras áreas de conhecimento, como esta manhã o professor Carlos Carrito já tem apresentado. Trata-se da questão dos erros e dos enganos na história da cultura e, no que diz respeito à história da arte, nomeadamente a história da arte medieval, trata-se de uma nova abordagem metodológica en relación con os erros iconográficos. Opóndose esta proposta opóndose a unha proposta historiográfica viva no século XIX e aínda durante a maior parte do século XX que acredita na existencia de erros visuais como consecuencia directa da distração ou ignorancia por parte dos autores materiais das imagens, un novo conceito de interpretação está a ser desenvolvido nos últimos anos, abrindo as portas para analizar o que ten sido considerado como erros iconográficos como enganos do iconógrafo, isto é, como erros de interpretación. E neste sentido, nunha das palestras dun congreso multidisciplinar celebrado no ano 2010 en Alemanha, o investigador francés Michel Pastoureau sublinhaba que a explicación do que o pintor ou o artista está errado é unha explicación conveniente para o historiador da arte. Parece a explicación máis fácil, nomeadamente para o historiador da arte medieval. Así, as digresións iconográficas nunha obra de arte medieval ten sido durante moito tempo vistas como faltas, como erros, como enganos, en cuanto que ao tratarse de obras renacentistas, por exemplo, tendese a analizar esos erros como producto da singularidade do artista. No entanto, como apuntaba este ano Pierre Oliver Dittmar, un artigo recente, esta postura positivista que acredita nos erros iconográficos obligaría ao investigador a fornecer a boa interpretación, isto é, a interpretación, a representación correcta que debería ter sido feita, a representación ideal, o que dada a polisemia e a complexidade intrínseca das imagens medievais é extremadamente arriscado. En troca, unha nova abordagem historiográfica está a ser proposta nos últimos anos. Ten como objetivo a procura dunha terceira vía de análise entre ese discurso paternalista positivista que ve erros en todo lado e a interpretación normalizadora que non acreditaría nunca nunha digresión, nun desvío, nen na existencia de imagens diferentes e particulares. Esta nova corrente historiográfica establece como principio metodológico a continua releitura das imagens medievais aprofundando na súa forma e significado nun contexto social e cultural determinado para así lograr unha visão científicamente máis abrangente e completa. Neste sentido, unha das contribuições que podemos salientar en relación a esta nova abordagem metodológica é o estudo sobre dois capiteles procedentes da Igreja da Abadía de Cluny III, realizado pelo historiador americano Kirk Ambrose num artigo publicado no ano 2004. 3 dos 8 capitéis conservados na cabeceira da igreja desta abadía ten inscrições con versos. Estos descreven en dois deles os 8 modos do canto gregoriano, enquanto que no terceiro referen a primavera, verão e a dois aspectos da virtude da prudencia. Embora o tema da música sacra ter sido amplamente considerado para explicar a representación dos músicos que adornan os dois primeiros capitais,
As inscrições no capital da prudencia ten geralmente sido rejeitadas no que diz respeito á súa relación con a imagen pelo facto de non parecer corresponder ás identidades e as figuras que acompañan. Unha discordancia entre texto e imagen ten sido universalmente aceite pela historiografía durante décadas, justificada por un apelo ao suposto analfabetismo do escultor. No entanto, o ensaio do profesor Kirkham Rose, a partir da alta cualidade técnica das inscrições, o que invalidaría a suposta incapacidade do seu autor, explora como esas inscrições poden producir introspecções sobre as formas sofisticadas utilizadas pela escultura románica para se comunicar con os seus públicos e ten revelado de facto unha conexión real entre a imagen e o texto. Outra das aportações máis recentes no que diz respeito á aplicación desta nova metodoloxía que procura abordar a imagen medieval desde unha perspectiva libre dese preconceito de erro iconográfico é o estudo de Tomás Goma sobre os cornos de Moisés. Trátase do episodio centrado no versículo bíblico do Éxodo que describe como ao descer do monte Sinaí con as dúas tábuas da alianza nas mãos, Moisés non sabe que o seu rostro resplandece por ter conversado con o Señor. Desde a década dos anos 70, nomeadamente desde o estudo publicado por Ruth Meginkov, a historiografía ten considerado que o verbo hebraico karam, que significa resplandecer, teria sido mal traducido na versão bíblica da Vulgata de São Jerónimo no século IV, sendo traducido como cornudo ou cifrudo. Trataríase, pois, dun erro canónico reproducido de século en século e impositivamente reconhecido como tal a partir do século XIII pelo propio Tomás de Aquino. Esta hipótese ten sido revisada no ano 2009, como dicía, pelo historiador Tomás Goma, que alerta sobre o facto do termo hebraico bíblico karan poder significar tanto resplandecente como cifrudo, pelo que nen na versão da Vulgata do século IV, nen, por exemplo, Michelangelo Buonarroti no século XVI, estarían enganados. Ao contrario, o Moisés cifrudo supondría un coñecemento máis fino e sutil do hebraico e non un erro de escrita ou de tradução. Ao traspasar o texto bíblico a unha imagen, o artista encontrase perante a ambivalencia deste verbo e debe optar por escoller representar ben os cifres, ben os raios. Homer afirma que cando o artista optar pela segunda solución, que lhes der os cifros, pode ser debido a que desta maneira lle é posible traballar a homologia entre a leisao de Moisés e a cena da adoração do becerro de ouro, que textualmente encontrase moi perto e que graficamente pode ser desenvolvida ao mesmo tempo. A imagen acolle, por tanto, estes dois eventos ao mesmo tempo: o culto do ídolo animal e a nomeação do representante de Deus, marcado fisicamente pela súa visão. Por iso, os cifres de Moisés non poderían ser considerados como un erro, mas como un modo de interpretação singular e específico da linguagem figurativa, unha maneira de conjugar graficamente dos momentos textuais e que, por outro lado, trátase de unha práctica habitual na iconografía cristá desde os seus inicios. Esa sintetización de varios momentos textuais nunha sola imagen ou nun só motivo iconográfico. Estes dois exemplos apresentados, por un lado, unha obra precisa e particular como son os capitéis procedentes da Igreja de Cluny e, por outro lado, un tema iconográfico amplamente desenvolvido na arte medieval ao longo dos séculos, mostra unha importancia que para o investigador, sobre todo para o historiador da arte medieval, ten a continua releitura das imagens unha e outra vez, sin prejuicios a priori e evitando caer na tentación de explicar as aparentes discrepancias visuais como erros cometidos. Esta metodoloxía pode ser aplicada nunha das obras prima da arte portuguesa medieval, o Apocalipse de Lobão, que vai constituir os case study desta comunicación. Trátase dun dos exemplares iluminados do comentario Apocalipse atribuído ao monge Beato de Liébana no século VIII, que foi copiado no escritorio no mosteiro de São Momede de Lobão en 1189. A copia da albanense, a única conservada en Portugal dunha tradición pictórica que reúne 26 manuscritos iluminados desde o século IX até o século XIII, é considerada unha das máis importantes para comprender e aprofundar no arquetipo pictórico dos beatos, unha vez que pertence ao ramo 1 deste conjunto de manuscritos, isto é, a versão máis antiga, a máis conservadora e aquela que podería estar iconográficamente máis certa do arquetipo original. Neste sentido, a profesora María João Branco falaba un bocadinho sobre esta importancia de establecer ramos, de establecer grupos de manuscritos e neste sentido este tema exemplificaría o que desde o punto de vista metodológico a profesora
estaba a comentar. No entanto, há varias imaxes contradictorias neste manuscrito que, ao ser comparadas con outros códices do mesmo ramo, mostran divergencias iconográficas. Estas dispersoes ten sido explicadas en base a supostos erros cometidos pelo miniaturista, pelo iluminador, na altura de copiar o modelo que tiña a súa disposición. O noso objetivo hoxe é, por tanto, tentar discernir se realmente estamos ante erros iconográficos ou ante erros interpretativos feitos a posteriori. Neste sentido, unha das imaxes máis controvertidas é a que traduz visualmente a pasaxe apocalíptica da muller vestida de sol. A figura femenina, de pé, no lado esquerdo da composición, olha ansiosamente para o dragão que aproxima-se dela. O seu corpo está representado de maneira frontal respecto ao espectador e coloca as mãos ao frente do seu corpo, a direita sobre o peito e a esquerda na barriga. Varias são as propostas suggeridas para explicar o significado e o sentido da presença desta postura, este gesto na imagen, unha vez que non aparecen outros manuscritos con os que o Beato de Lorbao apresenta similitudes iconográficas. Neste sentido, unha das propostas suggere que a actitude da muller transmite a súa incapacidade de agir contra o ataque da besta que tenta atacar o bebé recén-nacido. Ela sería salva pela intervención divina que tería levado a crianza, representada por dúas veces, no lado superior direito da composición. Unha segunda interpretación propós que a presenza da crianza nos brazos da muller podería ter sido pensada, como acontece de facto no Beato de Osma. O modelo copiado pelo iluminador de Lorbao aínda podería ter tido a crianza, que non foi copiada pelo miniaturista albanense, o que tornaríase nun erro iconográfico. Existen outras interpretacións que suggeren, por exemplo, que con esta postura a muller protege o seu corpo do ataque do dragão ou, por exemplo, que estamos ante unha sinal da liberdade de criação do iluminador que podería ter acrescentado este motivo de maneira innovadora a finais do século XII. Tentando descifrar o significado e o papel desempeñado por este gesto, podemos olhar, en primeiro lugar, para a representación desta pasaxe en outras copias do comentario de Beato. No entanto, os exemplares máis próximos mostran actitudes diferentes ao retratar a muller. O Beato de Osma, que é o que ten agora na presentación, por exemplo, mostra unha figura feminina cruzando as mãos na frente da súa barriga e segurando entre elas a crianza nua. Outros manuscritos mostran a muller adoptando o gesto da abrazo, por exemplo. No entanto, encontramos esta postura en outro manuscrito contemporáneo ao Apocalipse de Lorbao. É o Beato Rylance, do ramo 2B, por tanto non é o mesmo ramo que o Beato de Lorbao, e iluminado nas últimas décadas do século XII e, por tanto, sí, cronológicamente perto do manuscrito de Lorbao. A escena da muller vestida de sol neste manuscrito mostra dúas figuras femininas. A situada na parte superior da composición, identificada como Mulia Necta Sole, por unha inscripción, abre os brazos adoptando o gesto da brande. No entanto, a figura situada no registro inferior coloca a mão direita ante o peito e a esquerda na barriga, como acontece no Apocalipse de Lorbao. Na procura desta postura en outras imagens apocalípticas podemos subliñar a súa presenza no denominado Beato de Fernando I, iluminado no século XI. Non se trata da muller vestida de sol, mas trátase da representación do juicio final, en que o iluminador deste manuscrito usa unha grande variedade de gestos para dar expresión gráfica ás actitudes das figuras condenadas. No registro inferior do folio 250 verso, unha das figuras mostra a mesma postura que a muller no manuscrito de Lorbao, e acontece o mismo con algunhas personaxes do outro folio. A mesma postura pode verse en outros manuscritos deste conjunto de códices, como por exemplo no Beato de Navarra, tamén do ramo 1, iluminado no mesmo período que o Apocalipse de Lorbao, e no Beato de Arroyo do ramo 2, que foi iluminado tamén nunha data cronológica próxima ao manuscrito portugués. Podemos constatar, então, que a postura da muller do Apocalipse de Lorbao encontraste certamente na tradición iconográfica dos Beatos, tendo un conteúdo semántico concreto. Transmite o conceito de dor e sofrimento perante unha situación dramática, sentimentos aos que podemos acrescentar outros semáticamente semellantes, tais como a apensao, a incertidumbre e o medo. Señor, ollarnos para além da tradición pictórica dos Beatos, podemos encontrar esta postura tamén frecuentemente
na iconografía altomedieval da Península Ibérica, pertencendo, por tanto, ao acervo visual ibérico, pelo menos desde o século X. E, se nos olharmos para além da Península Ibérica, o primeiro contexto a analizar é a representación deste tema iconográfico, a muller vestida de sol, en outros ciclos apocalípticos, nos que normalmente encontramos a postura da hora. No entanto, sí podemos encontrar esta actitude utilizada en outros contextos iconográficos. Por exemplo, unha representación semellante, isto é, unha figura femenina inmersa en unha situación dramática e que mostra o seu sufrimento a través do gesto de colocar unha mão sobre o peito e outra sobre a barriga, podemos encontrarla, por exemplo, nunha outra tradición pictórica desenvolvida ao longo de varios séculos, como acontece con este conjunto dos manuscritos de Beato. Trátase das copias medievais iluminadas das comedias do escritor romano Terencio. Concretamente, unha das copias románicas iluminada nas décadas finais do século XII e, por tanto, contemporánea da copia albanense, presenta unha das personagens, que é a personaxe de Sóstrata, mostrando esta actitude varias veces. Por tanto, sen levarmos en conta todos os dados fornecidos, a postura da muller do Apocalipse de Lobau non pode ser considerada como un erro iconográfico debido a unha mala interpretación do modelo por parte do miniaturista, a súa falta de pericia ou a súa incapacidade técnica. Muito pelo contrario, a postura é intencionadamente representada con un objetivo concreto: transmitir unha reacción ante unha determinada situación. Non existe nen un erro de forma, nen un erro no conteúdo semántico. A postura faz sentido de ser e de estar nesta imaxe e o contexto así o confirma, unha vez que, se nos olharmos para o texto refere o sufrimiento e a dor da muller vestida de sol. Já agora, é preciso salientar que non é esta única discrepancia iconográfica en comparación con outros manuscritos da mesma tradición pictórica nesta imaxe, sobre todo con aqueles con os que, de maneira geral, mostra unha maior proximidade iconográfica. Na parte inferior da imaxe, Satanás é colocado no inferno e ten unha cabeza moito peculiar. Ao contrario do que acontece con outras figuras negativas na iconografía medieval, cuyas características faciais son enfatizadas para denotar a súa connotación maligna, o único atributo negativo desta figura é o seu cabelo encaracolado. Ten sido representado como unha figura humana, masculina, que levanta a mano esquerda na dirección da figura feminina, como se até se estivese cumprimentando. Neste sentido, a imagen afástase dos beatos con os que, como dicía noutras imagens, o Apocalipse de Lobau apresenta similitudes, nomeadamente con o beato de Burgo de Osma. No entanto, esta peculiaridade non pode ser entendida como un erro iconográfico e, pelo contrario, ten unha razón de ser clara. O Apocalipse de Lobau está a seguir, neste sentido, a tradición iconográfica altomedieval, que non confere características negativas ao diabo. Non é até o século X que fixase a imagen demoníaca como unha personaxe de rostro monstruoso, pelo que podemos entender que a copia portuguesa dos finais do século XII mantén esa tradición altomedieval anterior ao século X, en cuanto ao beato de Burgo de Osma, embora ser un manuscrito iluminado no século XI, isto é, con anterioridade ao Apocalipse de Lobau, mostra já a mudanza da actitude iconográfica no que diz respeito á representación de Satanás. Para concluir, poderíamos dizer que non existe a iconografía perfeita, un cánone verdadeiro e inmutado, da mesma forma que nunca existió aquela famosa catedral medieval ideal proposta por Viollet-le-Duc no século XIX. Considerar a priori a presenza de erros iconográficos nas imagens que non seguían as pautas visuais tradicionais é extremamente arriscado. É a imagen a que nos traiciona, como sugería René Magritte, usamos nós os que a veces traicionamos as imagens. Toda imagen é falsa por principio, de acordo con esa imagen de René Magritte, mas nenhuma imagen é falsa en particular. Por iso, en vez de erros iconográficos, se calhar sería máis apropiado falar de desvíos iconográficos, de desversores, tal como ten proposto Pierre-Olivier Pidmar en este artigo que mencionaba ao principio publicado este ano. E, para além disso, distinguir entre erros voluntarios e involuntarios. No caso das imagens que forman parte dunha serie ou de conjuntos de copias da mesma obra realizados ao longo de varios séculos, como acontece con o caso
dos beatos, é preciso considerar varios factores, entre os quais destacan, por exemplo, o papel jugado pelo modelo copiado, unha vez que, ao contrario do que acontece con outras imaxes, nestes casos existe sempre un modelo anterior ou contemporáneo, unha vez que se trata de tradicións pictóricas de, como decíamos, xa desenvolvidas ao longo dos séculos. E é tamén un factor interesante a considerar o papel que xoga o autor material da obra, neste caso, o iluminador, se nos estamos a falar de un conjunto de manuscritos, un escultor, un pintor, e non considerar a priori a súa incapacidade, a falta de pericia técnica, como un motivo de existencia de unha discrepancia iconográfica. Finalmente, no que di respecto a representación de gestos, de posturas, de actitudes, é preciso ter en conta que non sempre os textos aos que as imaxes dão visibilidade descreven pormenorizadamente gestos que expresen sentimentos, emoções ou reaccións. Geralmente, son os artistas os que acrescentan esos recursos gráficos que dan visibilidade gestual ao texto e podemos dizer que os artistas, polo menos na Idade Media, os iluminadores, os pintores, os escultores non acostuman inventar ou innovar con actitudes ou gestos novos. Pelo contrario, utilizan con frecuencia aquelas posturas que están a utilizar ou que ven representadas en outros contextos para conferir esos mesmos significados. Obrigado.